Daniel Vilaverde. Greenville. Director. Pensador. Programador Java. Veño aquí todas as mañás porque me gusta meditar, desconectar da vida diaria, non? Este é o meu refuxio, digamos, onde eu desconecto de todo. Esta vai triunfar en Instagram. Sí, a min gustame sentirme en contacto coa natureza, non? Que a terra máis eu nos fusionemos, sexamos un ente único e indestructible, como Bankia. Oh, mira ali, mira. Fillos de puta. Isto é cousa de resistencia galega. Eu son unha persoa progresista. Eu incluso unha vez votei a Esquerda Unida. Son tamén feminista porque me gustan as conas. A min as pirolas repugnanme, non as toco, nin sequera me masturbo porque me dá noxo tocar a miña propia pirola e teño unha traballadora que me fai o meu traballo. Por suposto está asegurada. Son progresista. A min gusta o humor da vella escola, non? Os clásicos, por exemplo, isto que vai unha señora cun can que se chama Mistetas e pérdeo e pregúntalle a un policía: "Ha visto usted a Mistetas?" E dille o policía: "No, pero me gustaría verlas." É gracioso polo equívoco e ademais porque denota certo grado de perversión sexual nos corpos de seguridade do Estado. É humor estranxeiro, non me entendedes. Hola, é aí onde lavan a roupa? Pois que porcos! Unha nena está no colo de Papá Noel e dille Papá Noel: "Se me das un bico, douche un caramelo." E dille ela: "E se chachupo dasme a bolsa enteira." Clásicos de humor, nunca fallan. Ai. Aquí estudei eu ata os 11 anos. E que facemos aquí? Veño recoller a miña moza. Ah, que traballa aquí, logo? Sí, traballa, sí. Todos estamos de acordo en que as menores son as máis explosivas. Que igual teñen menos conversación, vale. Pero non sexamos hipócritas. Que se ten 13 anos é legal. De momento é legal. Bueno, que eu saiba en primaria non tes 13 anos. Pero a miña é repetidora, home. Por que me tomas? Ti crees que vou estar cunha de 12? Non son un enfermo, por favor. Mira, aí ven, aí ven. No. Pero non graves. Non graves porque senón temos que pixelarlle a cara despois. Déxame en paz, cabrón, non me grabes. Puta zorra. Toma. Estás mellor? Cortou comigo. Deixoume por un de sexto A. Ao parecer é o capitán do equipo de fútbol sala. Pois ti. Pero estou ben, estou ben. Non pasa nada. Ti que miras? Estás te rindo de min? Eu non. Con Dios, aparta a puta cámara, mamón. Non me grabes. Deixa de gravarme, mamón. Poitres. Sodes uns putos poitres. Yo os maldigo. Maldigo las guerras. Estás máis tranquilo? Sí? As mulleres bótanme da súa cama despois de foder comigo. Utilízanme como un vulgar dildo. Eu, muller, quero falar contigo. Quero escoitarte. Quero dialogar, quero conversar. Quero que abramos os nosos corazóns, as nosas pernas, etc. É dicir, é tocar chacona. Chiste.
felicidade está en volver ás orixes, non? Nas cousas pequenas. Ao final a felicidade pode estar nun pene asiático. O meu lema na vida é non deixes para mañá o que podes deixar para pasado mañá. Ese é tamén o traballo está sobrevalorado, porque eu son unha persoa que ten que culturizarse, entón gustaríame traballar, pero non teño tempo. Queremos que Poetarra sexa algo memorable, atemporal, como Guernica de Picasso, como a Novena Sinfonía de Beethoven, como o Cabezazo de Zidane a Materazzi. Queremos que sexa algo duro e fermoso, algo eterno. Temos obxectivos artísticos, temos obxectivos intelectuais e, sobre todo, temos obxectivos políticos que pasan por ascender a Feijóo á cúpula de resistencia galega para lograr unha república socialista galega trilingüe dirixida por José Tojeiro. Visca Galiza Escatuta! O meu soño é chegar a igualar aos meus referentes, non? Chaplin, Castelao, Chayanne. Bueno, iso é dirixir a terceira parte de Un Chihuahua en Beverly Hills. En realidade, aquí dentro non hai nada. Mira. Facemos como que bebemos, pero non estamos bebendo. É todo mentira. A que parece increíble.